Boas tardes, noites. Benvidos a esta sesión do Ateneo de Santiago. No Ateneo de Santiago estamos especialmente satisfeitos de organizar este debate cas 4 candidatas a reitora da Universidade de Santiago de Compostela. Agradecerles en primer lugar a súa disponibilidade e facilidades para poder estar hoxe aquí e afrontar ante todos nós un tema que forma parte da nosa vida cotidiana, mesmo que non sempre pensemos nele explícitamente, e que é a relación entre a Universidade e a cidade de Santiago. Santiago non se pode entender sin a súa universidade. A USC leva séculos educando persoas, producindo coñecemento e atraendo talento. E todo isto ten un efecto directo continuo na cidade. Santiago actualmente identifícase case exclusivamente co turismo, pero convén lembrar que a universidade é, en realidad, un dos principais motores da cidade. A actividade universitaria xera emprego, fomenta a investigación e a innovación, atrae estudiantes e profesionais, tanto de dentro como de fora da cidade, e mantén a cidade vibrante durante todo o ano. A súa contribución á economía local e ao Produto Interior Bruto é sostida e moi significativa e en moitos sentidos maior que a derivada do turismo, que tamén tende a ser máis estacional. Ademais, a Universidade desempeña un papel clave para reter unha población nova e cualificada, algo fundamental no contexto demográfico actual. Por todas estas razóns, o Ateneo creemos importante abrir este espazo de diálogo. Queremos saber como ven as candidatas a reitora a relación entre a Universidade de Santiago e a cidade. Que modelo de colaboración propoñen, como entenden o papel social da Universidade e como creen que pode contribuir ao desenvolvemento económico, cultural e incluso urbano de Santiago sin perder a súa identidade. Esta mesa redonda, por tanto, xorde do interese dos ateneístas e da comunidade no seu conxunto por unha universidade conectada co seu entorno, comprometida coa cidade e consciente do seu papel central no presente e no futuro de Santiago. Estamos convencidos de que escoitar diferentes puntos de vista enriquecerá esta reflexión compartida. Antes de darlle a palabra, permítanme explicarles brevemente o formato desta sesión. Cada un das candidatas disporá de 10 minutos ríxidos para presentar a súa visión da relación entre a Universidade e a cidade, o seu diagnóstico da situación actual, as súas prioridades e as liñas mestras da súa proposta. Pedimos-vos que aproveiteis este tempo para ofrecernos unha visión clara e comprensible pensando en todos os cidadáns de Compostela que estemos interesados no tema. Tras esta primeira roda de intervención, haberá unha segunda de 5 minutos para cada candidata. Este espacio estará diseñado non tanto para repetir ideas, como para matizar, complementar ou responder a preguntas formuladas por as outras candidatas, permitíndose un contraste máis directo de enfoques e sensibilidades. Finalmente, abriremos o turno de preguntas ao público, que é unha parte esencial deste tipo de encontros dos lunes de Ateneo. Os socios de Ateneo e as persoas asistentes terán a oportunidade de expoñer as súas dúbidas, reflexións ou preocupacións, reforzando así o carácter aberto e participativo que define tanto o Ateneo como a propia vida universitaria. En este sentido, vamos a pedir que as preguntas sean concretas, figuren relacionadas co tema da cidade, esquivando, de alguna maneira, aspectos máis relacionados con a vida universitaria propiamente. Sin máis preámbulos, comenzamos este debate e cedemos a palabra a primeira das candidatas que actuará na orden que se tuvo en un sorteo previamente realizada e que é o seguinte, de acordo con como están situadas na mesa. Primeiro vai falar Maite Flores, despois falará Rosa Crujeiras, en terceiro lugar María José López Couso e rematará Alba Notella. Moitas gracias. Moitas gracias. Grazas, boas tardes a todas e a todos por estar aquí para escoitar este debate que temos sobre o análise da relevancia que ten a Universidade na cidade.
un debate que non é teórico, un debate moi concreto. Vamos falar de como vivimos, como nos movemos e, sobre todo, máis importante, como traballamos e como imaginamos esta cidade dentro duns anos. E para eso, cando falamos de Universidade de Compostela, é importante saber que a nosa universidade ten moitos anos e por eso sempre estivo aí. Sen embargo, non falamos de pasado. Eu quero falar de presente e, sobre todo, de futuro. Hoxe, a USC non é somente un centro de formación e educación superior, é un dos principais motores que temos nesta cidade, motores tanto demográficos como económicos, como culturais e simbólicos desta cidade. A cidade, quizáis, pode non ter a percepción de que a universidade é importante porque sempre estivo aí, son moitos anos. E pode ser tamén que a universidade este errada e teña a percepción errada, insisto, de que nós podemos vagar sós e que non necesitamos a cidade. Isto é un análise totalmente erróneo. Precisamos uns dos outros e o noso compromiso como universidade ten que ser capaces de transmitir á universidade a nosa relevancia, a nosa importancia. Isto sucede diferente en Lugo, aínda que hoxe imos falar máis de Compostela porque estamos aquí afincados. Imos tamén facer unha valoración porque, como todos sabemos, a Universidade de Santiago ten titulacións tanto aquí como en Lugo. En Lugo a situación é totalmente diferente. Eu teño, os meus pais, tanto o pai como a nai son de Lugo, e lembro perfectamente a diferencia da cidade en Lugo cando non había universidade e cando pasou a tela, a vida que colleu, incluso para a xente da cidade, non só para o comercio, senón tamén para aqueles que tiñan os pisos de aluguer e demais. Isto vese reflectido rapidamente, porque se vedes, Lugo rapidamente, tanto Diputación como Concello, saen a defender as nosas titulacións. E quizáis isto en Santiago a día de hoxe non pasa. E non pasa non por botar ya a culpa ao Concello, tamén é culpa nosa, non somos quen de transmitir a importancia que temos. No curso 25 e 26, un pouco por dar datos, temos máis de 25.500 matriculados, máis de 25.500 en toda a USC, dos que 21.000 están en Santiago. Só en graus houbo 4.872 estudantes novos, só en graus, dos que 4.100 son de Santiago. A estos temos que sumar os 1.334 que temos dos mestrados, os 751 que temos dos doutoramentos. E se a isto engadimos todo o persoal da universidade que traballa en Santiago, que son 3.855 persoas, fai que toda esta comunidade seña o 25% dos habitantes do noso entorno. Isto é moi importante. É importante e ten consecuencias. Unha das consecuencias directas é o problema da vivenda. Sabemos que nós non temos suficiente oferta dentro das nosas residencias universitarias para todo o estudantado. Temos apenas 1.000 prazas e son máis que insuficientes, o que forza que o noso estudantado teña que acudir ao mercado privado. Agora mesmo, un prezo de habitación medio está entre 250 e 350 euros. Vistedes hoxe seguramente tamén a resolución do Tribunal Supremo na que se vai imputar directamente o inquilino os costes do IBI. Isto vai ter unha repercusión maior. Haberá aquel que, sendo estudante, non poda estudar porque non poda pagar a vivenda. Isto é un problema real. É necesario, por tanto, que a universidade teña en mente a conciencia de recuperar o Colexio Maior Fonseca. Non digo que vayamos facelo sós, pero temos que traballalo. Teremos que prover de bolsas de pisos de aluguer, tamén ser avals de algunha forma, porque a vivenda na que viven moitos dos nosos estudantes, e o saberedes igual que a min, seguramente non cumple esos requisitos ni sequera para ser calificado como vivenda digna. Entón, poderíamos tamén traballar de avals para que o contorno, as nosas xentes que viven na cidade e que ten pisos os poñan a aluguer sabendo que os estudantes non son realmente vándalos. Teremos que traballar en cousas como, por exemplo, xunto co Concello, a recalificación do chan, para que poderíase adicar chan directamente para construir vivenda do estudantado. Isto sería algo do que nós, como universidade, temos que convencer non somente as administracións públicas, Concello, tamén, porque non, o consorcio. Xa outras veces colaborou ca universidade. A universidade tamén é un motor económico e cultural. En 2025 organizáronse dúcias de conferencias, tanto nos eidos investigativos, de investigación, científicos, culturais. Isto é unha vida realmente para a cidade. Non podemos facer
que se convierta a cidade como está nestes momentos realmente nun parque temático turístico. Nos aportamos a universidade. Pero aínda temos moito camiño por andar. Como universidade temos que acadar un incremento da transferencia de coñecemento. Por que non imos a afincar e facer que a investigación que se está a facer nos centros se pase á sociedade? Temos que traballar neso. Sabemos que na universidade estamos na vanguarda do coñecemento. Temos que axudar os nosos investigadores, acompañalos, para que sigan traballando e sigan conseguindo atraer talento. Pero non se trata somente de atraelo e despois aparcalo. Temos que facer que ese talento, tanto no ámbito de humanidades como ciencias sociais, ciencias experimentais ou das saúdes, faga o seu contorna, que a súa contorna sexa suficientemente boa para que queden aquí despois, que arraiguen aquí. Temos moitos edificios históricos, moitos incluso pechados. Por que non abrilos? Por que non entrar nunha axenda cultural xunto co Concello? Por que non falar tamén de turismo aberto para que en todos os nosos espazos, xa temos visitas guiadas, menos sei, pero incrementar a colaboración da universidade e da cidade. Temos que ser quen de que a cidade vexa o valor que a universidade aporta. E para iso nós temos todavía unha tarefa pendente. Sen dúbida, o tecido santiagués nestes momentos non se considera identificado ca universidade. Nestes momentos parece que vivimos o marxo, solamente hai que ver o entorno das nosas facultades, verdad? E seguramente non sexa un problema somente do Concello, sexa un problema de entendemento. Temos que traballar neso. No ámbito académico, pois sí que temos a USC unha marca de prestixio, pero nestes últimos anos estivo caendo nos rankings. Ranking de Shanghai, en outros rankings, o Times Higher Education, pero hai moitos sitios onde medirnos. Temos que ser quen de impulsar a nosa comunidade para que volva a tomar valor. Temos que acadar un compromiso real para volver a subir nos rankings, porque eso será un indicador de que vamos cara mellor. E se nos melloramos, a cidade vai mellorar. Unha das propostas será traballar na mellora destes indicadores. Para eso, fagamos unha marca USC Global. Unha marca USC Global que nos internacionalice, que nos permita ser un referente internacional. Traballar con outros, facer graus máis atractivos, dobles titulacións xunto con outras universidades europeas. E por que non abrir as nosas portas a Latinoamérica, xa temos unha boa relación con eles, pero incluso outras universidades que sexan dun tamaño parecido ao noso, facer dobles graus atractivos. Temos que acompañar para a captación de fondos europeos, potenciar a mobilidade non somente do PDI, senón tamén do PTSAS e, por suposto, incrementar a do noso estudantado. Temos que fomentar e potenciar a atracción de talento. Volvo a decir, temos que ser capaces de facer que a universidade sexa viva e dinámica. Non nos podemos quedar afastados do que quere a sociedade. Eso é un compromiso. A inserción laboral nestes momentos, que sabedes que é de máis dun 90%, un 90% no caso dos eidos de STEM, por que non facer que a nosa contorna sexa suficientemente boa para que os nosos egresados afinquen aquí no Concello, en Compostela, as súas ideas e así nos faga medrar? Creo que todos somos máis que conscientes de que isto é realmente algo que temos que traballar. E, aparte de todo isto, temos que coller un compromiso real de facer unha cidade sostible. Non podemos continuar a aumentar a pegada de carbono. Temos que facer institucións edificios que sexan eficientes enerxéticamente. Temos que facer xunto co Concello e traballar cas administracións para que a comunicación e o noso entorno entre os diferentes campus sexan saudables. Non podemos ir en coches a todos sitios. Fáltanos moita comunicación. A nosa cidade tamén tenos que dar unha acollida para enraizar. E xa eu non pretendía con estes datos pechar o debate, senón máis ben abrilo, é dicir, a universidade é un dos activos principais de Santiago e coidala e coidar o futuro da universidade e, por suposto, o futuro da cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, Marco, por finirte ao tempo que foi perfecto. Miñas desculpas previas por non presentar o currículum das candidatas. Por menos non vou a falar do currículum das mesmas, non simplemente decir que cargo ten.
Maite Flores é catedrática de óptica, Rosa Cruzeiras é catedrática de estadística na Facultade de Matemáticas, Maite Lois na Facultade de óptica, María José López Couso é catedrática de Filoloxía Inglesa na Facultade de Filoloxía, Alba Nogueira é catedrática de Dereito Administrativo na Facultade de Dereito. E agora ten a palabra Rosa Cruzeiras, que tiene unha presentación que le vamos a pequeniña, se se pode poñer. Vale, moi ben. Nada, moitísimas grazas ao Ateneo por organizar esta mesa redonda. Moitas grazas a todas as persoas que nos acompañades hoxe aquí para compartir uns momentos falando de universidade e cidade, de cidade e de universidade. Que saibades que un auditorio como este, con tanta xente que sabe tanto de cidade e de universidade, que impón un pouco. Eu, o primeiro que me planteei cando nos convidaron a facer este debate, me preguntaba o porqué, se isto espertaría interese. E a resposta, atopei neste Compostela como desexo, moitos dos que estades aquí coñecedes, que os autores reflectían esa frase, na que eu creo que, para sermos xustos, deberíamos refacer a segunda parte tamén e dicir que, ao mellor, non existe conciencia da comunidade universitaria, da importancia que ten para a universidade habitar nunha cidade como Santiago de Compostela. E quizáis tamén dicir que non existe conciencia non sería xusto para ningunha das partes, pois hoxe estamos aquí xustamente polo interese, para discutir, para falar, para ver propostas en común sobre universidade e cidade. Dende a candidatura que nos presentamos para a reitoría, cando empezamos a analizar que accións temos que levar a cabo, obviamente a proxección social da universidade é un punto central, e aí o que pensamos é que quere ser Santiago e como nos podemos axudar a Santiago. En ese sentido, o noso marco de traballo para pensar que accións podían contribuir ao desenvolvemento desta cidade foi a Axenda Urbana de Santiago, que ademais a dirección executiva desta axenda alevan dous profesores e investigadores da nosa universidade, María Cadaval e Santiago Lago. Nesta axenda hai estas 6 dimensións onde se propoñen unha serie de obxectivos nas que, na maioría, a universidade ou ben é protagonista ou ben ten moito que dicir. Entón, eu nos seguintes minutos, sen tratar de ser exhaustiva, o que vou a facer ir percorrendo estas dimensións da axenda urbana da nosa cidade, para ver en que poderíamos nos tamén contribuir. A primeira das dimensións é a da diversificación económica. Por dar un dato, 85% do valor engadido bruto da nosa actividade está concentrado no sector servizos, tan só un 7,5% no sector industrial. Certamente é certo que o capital privado ten que tomar consciencia do valor da nova economía, dunha economía baseada na transferencia de coñecemento, na innovación, pero nós aquí podemos tamén aportar algo. E quizáis podemos facelo dende 3 ámbitos. Actuando sobre o tecido que xa temos, prometendo a formación, a capacitación e, sobre todo, a través da innovación de proceso, de produto. E a Universidade de Santiago de Compostela ten unha longuísima traxectoria e é referente en transferencia do coñecemento ao tecido produtivo. Podemos tamén, obviamente, contribuir ao desenvolvemento do biopolo da Sionlla. Isto é unha das accións concretas dentro da Axenda Urbana de Compostela. Tamén actuar sobre nós mesmos, porque nós tamén xeramos emprego. Dicía Felipe Criado fai uns días nunha entrevista que a investigación tamén fai cidade. Se nós somos quen de constituir unha contorna investigadora atractiva, de promover programas de captación e retención de talento, tamén axudaremos a construir Compostela. Pero claro, para que estes programas sean atractivos, a cidade tamén ten que selo. Por iso, na súa seguinte dimensión, no relativo á calidade de vida, a benestar e cidadanía, Santiago, creo que se entende, e para os que vimos de fora, é unha cidade de acollida. Debemos seguir traballando tamén conxuntamente nisto, obviamente co Concello, pero tamén coas entidades locais, co foro cívico. Aquí hai algunhas cuestións interesantes, por un poquinho máis a cuestións concretas. Cando nos presentamos tamén, cando pensamos na nosa proposta, e isto tamén se recolle na Axenda Urbana, debemos redefinir os espazos públicos de convivencia, os espazos nos que conviven comunidade universitaria e tamén a cidadanía. E supoño que se eu digo isto a moitas dos compostelás,
pois virá á mente o Campus Sur, a Praza do Estudo de Seminarios dos Seminarios de Estudos Galegos. Cando vamos a este tipo de actuacións, de abrir espazos, certamente xa entramos noutro ámbito que é o do territorio. Eu quería simplemente poñer esta imaxe por visualizar parte do que a Universidade de Santiago supón na cidade. En gris se distingue perfectamente a Amendua, despois está a zona do Campus Sur, a ver se non me lío, cara a este lado, está máis en gris escuro tamén a zona do hospital. Fáltanos o Campus Norte, pero simplemente por sinalar esta parte para que nos deamos conta do que supoñemos en termos de presenza en metros cadrados. Este núcleo son alrededor de 1 millón de metros cadrados e o campus non está disociado da cidade bella. Co cal, isto eu creo que nos leva tamén a pensar, e nos debería levar tanto pola parte da cidade como pola parte da universidade, que temos que tomar pois unha acción decidida e realmente incorporarnos o que sexa o futuro, non tanto urbano como urbanístico, non, da universidade, por todo o patrimonio urbano que temos aquí. É unha proba de que as actuacións dentro do que é o patrimonio urbano da universidade afectan directamente á cidade. É o proxecto de Cidade da Saúde, que é un proxecto que pode cambiar Compostela e que xustamente tamén se recolle dentro das liñas da axenda urbana. Falamos de patrimonio, do urbanismo, da cidade, e obviamente aquí ten que estar presente, e xa o apuntou a miña compañeira, o tema da vivenda. Isto enlaza con outra das liñas que hai dentro da axenda urbana, que é a de diversidade, cohesión social e inclusión, donde a universidade tamén ten moito que dicir e moito que aportar. Cando se elabora a axenda urbana se fai unha enquisa aquí en Compostela que se debería reactualizar, pero é do ano 23, e o 72% dos enquisados identificaba o problema da vivenda como realmente importante, sobre todo pola falta de accesibilidade, polos prezos. Isto era no 23, coa tendencia que ten o mercado, estaría ben saber como se percibe neste momento. Nos aí como universidade, obviamente temos que podemos facer cousas, podemos intervir sobre o noso servizo universitario de residencias, pero a emerxencia social da vivenda é unha fenda tan grande que non somos capaces de resolvelas. Aquí hai que apelar á colaboración tanto coas entidades locais como coas administracións que teñen competencia en materia de vivenda. De feito, nesta enquisa, creo que un 44% da poboación identificaba tamén as accións para a promoción de vivenda pública como fundamentais dentro de Compostela. A vivenda afecta ao noso estudantado, pero non só. Tamén a xente que ven a traballar connosco. Noutra das liñas, e me van a permitir que aquí ao final faga un pequeno cambio, vou a pasar á última, a liña de sostibilidade, de transición verde. A LOSU no seu artigo 18 nos obriga ás universidades a ter unha estrategia de mitigación e adaptación ao cambio climático, na que se recollan accións que nos permitan incrementar a xeración de espazos verdes, igual que na axenda urbana da cidade, a reducción de emisións, igual que na axenda urbana da cidade, a conservación do patrimonio natural ou as 4 Rs. En termos de impacto ambiental, non podemos disociar o que fai a universidade do que fai a cidade, e sí que deberíamos tamén ir aliñados nesta faceta. E a última das dimensións, que realmente a quinta que me faltaba dentro da axenda urbana, é a de educación, patrimonio e cultura. Eses dous obxectivos que eu situo aí son os obxectivos que sitúa a nosa axenda urbana. O primeiro deles xustamente pon a universidade como protagonista, non? Potenciar a universidade e poñer en valor o coñecemento.
Obviamente, aí o protagonista é a Universidade, a protagonista é a Universidade de Santiago de Compostela. E tamén promover valores que definan a identidade de Compostela, pois como a igualdade, a diversidade social e cultural, o patrimonio material e inmaterial. Nos aí sí que podemos tamén contribuir pois a través da promoción de iniciativas de ciencia cidadá que ademais nos permitan achegar á sociedade o que facemos, que se nos entenda mellor, que se nos comprenda mellor, e tamén a través de iniciativas culturais, cultura democrática, de cultura situada. Eu, para rematar, me van a permitir pois unha reflexión. Neste exercicio de pensar a universidade é complexo, pensar a cidade tamén é difícil, non? Pero eu creo que ás veces é máis sinxelo pensar o que non queremos. E eu creo que non queremos para a universidade nin para a cidade ser un non lugar, un espazo de tránsito, un espazo sen identidade, sen relacións, sen historia. Compostela está lonxe diso, pero en parte está lonxe diso, é unha cidade con identidade, con historia. En parte, é un lugar, con mayúsculas, pola súa universidade. Porque Santiago, a Universidade de Santiago de Compostela, contribúa a esa construción da identidade cun relato propio, cun relato académico, coa nosa propia historia, activa a vida pública, potencia as relacións sociais, produce memoria colectiva co noso patrimonio, cos nosos alumni, e tamén diversifica pensamento e cultura a carón do camiño, promovendo a interculturalidade. A Universidade de Santiago habita en Compostela, eu creo que contribúe a ser unha cidade vivida e non só consumida. Muy bien, pues ahora pasamos la palabra a María José López Couso, catedrática de Filología Inglesa. Pois moitísimas gracias. Eu quero comenzar agradecendo ao Ateneo de Santiago, de maneira especial a súa xunta directiva, o convite a participar nesta mesa redonda sobre a relación entre a cidade e a universidade, no contexto, neste marco das eleccións á reitoría da USC. Eu creo que falamos en xeral dunha relación que non debe ser simplemente unha relación institucional, sino que ten que ser unha relación humana e profundamente humana, ademais, porque é unha relación na que se trata, ou na que tratamos de cuestións como convivir, como compartir espazos, como cooperar, de implicarnos de forma colectiva nese benestar común que o que todos aspiramos. E penso que hoxe máis que nunca a Universidade de Santiago de Compostela é perfectamente consciente de que non pode ser un lugar, un espazo pechado, alleo á vida das cidades nas que están situadas os seus campus universitarios. E a USC quere ser cada vez máis ese espazo aberto, un espazo aberto que nos permita conectar xeracións, que nos permita fomentar a convivencia, contribuir, por suposto, a esa vida cultural, científica, social, económica das dúas cidades de Santiago de Compostela e de Lugo. Neste contexto, eu vou organizar, non teño unha presentación, pero si vou organizar a miña breve intervención alrededor de 5 ámbitos prioritarios de posible colaboración, de colaboración existente, pero de posible colaboración de cara ao futuro entre a Universidade e a cidade e a Universidade, centrándome, obviamente, como xa tamén comentou algunha das miñas compañeiras, na cidade de Santiago de Compostela, por motivos obvios, pero tamén tendo en conta que o que se mencione aquí para Santiago de Compostela é tamén válido e tamén de aplicación, con algunhas correccións, digámoslo así, de aplicación para a cidade de Lugo. A primeira deses ámbitos, desas liñas prioritarias, ten que ver co benestar, co deporte, co benestar, ca saúde, con ese concepto amplio. A USC é xa un actor relevante na promoción da saúde e do deporte na cidade. Por dar simplemente un dato, no curso 24-25, que é o último para o que temos datos pechados, completos, houbo alrededor de 2.400 persoas alleas á comunidade universitaria que utilizaron as instalacións deportivas, os espazos deportivos da USC na cidade de Santiago. Isto demostra, dende o noso punto de vista, que cando a universidade se abre os seus
os espazos, a cidade responde nese sentido. Entón, dende a nosa candidatura, o que pretendemos é fundamentalmente avanzar nesa liña de construir unha comunidade máis activa e máis saudable nestes ámbitos. E para iso propoñemos unha serie de accións, entre outras compartir as infraestructuras, garantindo que espazos que ten a universidade, que ten a cidade, non estean pechados cando exista unha demanda social, tamén mellorando e impulsando, ampliando eses espazos en colaboración co Concello e co resto das administracións públicas, desenvolvendo tamén un programa conxunto de benestar e saúde, con distinto tipo de actividades e de actuacións, conferencias, obradoiros, iniciativas de prevención, por exemplo, ou de promoción de hábitos saudables, ou impulsando actuacións e programas para mellorar a mobilidade. Algúns xa se puxeron en marcha nestes últimos anos por parte da USC, como o programa e-Bici, que demostrou que había un interese social pola mobilidade activa e que pode aínda ampliarse e mellorarse, con conexións, por exemplo, á estación intermodal, que é algo que creo que é unha localización crucial nestes momentos. Ou, sobre todo, tamén fortalecendo os servizos asistenciais universitarios que temos, que son moi bons, ademais, dándolles maior visibilidade, potenciándoos, facéndoos máis visibles e máis accesibles á cidadanía, con ese obxectivo de contribuir a mellora da calidade de vida, prestando especial atención àqueles colectivos ao mellor que son máis vulnerables ou que son máis desfavorecidos ou persoas con necesidades especiais, obviamente sin substituir nin duplicar servizos que xa existen nos servizos sanitarios públicos. Falo aquí de servizos que ten a universidade que prácticamente todos nesta sala seguro que coñecen, dende a atención bucodental, a atención visual primaria, pasando polos tratamentos do tabaquismo ou das condutas aditivas. Polo tanto, neste contexto, o que entendemos é que non se trata simplemente de prestar servizos, de ofrecer servizos, sino de crear eses espazos de convivencia e de benestar compartido, para, independentemente de si pertencemos á comunidade universitaria ou somos alleos á comunidade universitaria. Eso pódese facer. O segundo ámbito sobre o que me gustaría falar como unha desas liñas prioritarias é a cultura. Para nós a cultura é como, poderíamos definila como un ecosistema compartido que, se é compartido, ademais, multiplica o talento e multiplica a participación. E é probablemente tamén o ámbito onde mellor se ve que a USC vai máis alá do que é estrictamente académico, que ofrece outras cousas. E, ademais, unha marca distintiva da nosa universidade e que a diferencia de outras universidades do Estado, sin ir máis lonxe das universidades veciñas do sistema universitario galego, é que a USC ofrece programación cultural propia e de moita calidade, de alta calidade. Temos teatro e danza universitarios, temos o coro da universidade, a orquestra da universidade, exposicións de produción propia, etc. Toda esta produción propia e de calidade creo que converte a USC nun elemento, ou é un elemento de singularidade e de riqueza, pero non só para a universidade, sino tamén para a cidade. E creo que temos que aproveitar esa situación. Neste ámbito, queremos seguir avanzando, e hai posibilidade de seguir avanzando en varios frontes, pero sempre dun xeito bidireccional, reforzando, por exemplo, as iniciativas culturais propias da universidade, mellorando tamén a súa difusión e a súa visibilidade fora da universidade, abrindo tamén os espazos culturais da universidade á cidade, pero tamén, no sentido contrario, por iso falaba de bidireccionalidade, aproveitando os grandes espazos culturais que ten a cidade e que poden ofrecerlle á universidade un lugar axeitado, un lugar acaído para a súa programación universitaria teatral, musical ou de danza para o gran público.
ou establecer colaboracións para buscar financiamento para recuperar espazos clave da universidade como o auditorio, e chegar tamén esa oferta cultural da cidade e a comunidade universitaria na outra dirección, ou crear, por exemplo, programas ou incentivos compartidos para a comunidade universitaria, na liña de algunhas actuacións como as faíscas culturais que se fixeron dende 2023 e que xurdiron precisamente de colaboración entre a universidade e o Centro Dramático Galego. E todo isto porque entendemos que a cultura é un espazo común, unha especie de linguaxe compartida e unha ferramenta de participación social e, polo tanto, podemos seguir avanzando aí. O terceiro ámbito prioritario de colaboración é algo que tamén xa se mencionou brevemente, ese ámbito da actividade académica, dos congresos, da atracción á cidade. É innegable, todos estaremos de acordo que a actividade científica, a actividade académica é un motor clave para a proxección de calquera cidade. E Santiago de Compostela e Lugo teñen aquí un potencial enorme. Sabemos que a USC organiza todos os anos congresos, encontros que atraen a milleiros de persoas que proceden de todas partes do mundo, pero tamén pensamos que se pode dar un salto cualitativo, que hai marxe aínda para dar un salto cualitativo, potenciando, incentivando ese denominado turismo de congresos, pois incrementando o apoio á organización de congresos, xornadas internacionais, impulsando obradoiros, encontros cos sectores produtivos tamén para favorecer esa transferencia do coñecemento, ou construir estrategias conxuntas entre USC e cidade para que cada congreso, cada seminario, cada simposio sexa tamén unha oportunidade de promoción territorial de algún xeito. É dicir, en definitiva, do que se trata de que sacar partido do coñecemento da universidade tamén é sacar partido da cidade e viceversa. Un cuarto ámbito sobre o que me gustaría falar é o de as institucións, o tecido asociativo e o voluntariado. E a nosa candidatura entende que a universidade é aquí un actor social determinante. Hai un par de meses, en outubro de 2025, lemos na prensa a nova de que a USC é líder no sistema universitario español en voluntariado universitario, con preto de 5.000 estudantes implicados en programas sociais, educativos, culturais, ambientais. Duplica, de feito, a segunda universidade que aparecía nesa clasificación, que é a Universidade de Girona. E, ademais, outro dato interesante é que o 95% de todos eses proxectos desenvolvidos leváronse a cabo en colaboración con entidades sociais. E este dato fala do compromiso do noso estudantado, en particular da comunidade universitaria en xeral, e o que se ten que buscar, o que queremos buscar é consolidar e ampliar esa rede, creando, por exemplo, estruturas estables de colaboración cos concellos e con todo o tecido asociativo, que moito en todos os ámbitos, deportivo, cultural, cooperación, igualdade, etc. Obviamente, aquí resulta imprescindible falar tamén de definir un marco de colaboración cas distintas administracións públicas para buscar solucións a ese problema habitacional que xa mencionaron tamén as persoas que me precederon no uso da palabra, mellorar tamén as comunicacións entre os nosos campus e os lugares de residencia dos membros da comunidade universitaria, fomentar tamén a participación do denominado terceiro sector e promover esa conciencia, ese compromiso social, etc. E o último, quinto e último ámbito sería o da formación ao longo da vida. Creo que vivimos nun tempo no que a formación xa non se limita a unha idade nin a un momento vital concreto. Temos que ter unha universidade para todas as etapas. E a USC conta unha longa trayectoria de actividades de formación permanente a través da oferta que xestiona o Centro de Estudos Propios ou do cuarto ciclo tamén, pero tamén o reto pode ir máis alá, porque temos que facer da USC un espazo de aprendizaxe accesible a todas as xeracións, para traballar tamén conxuntamente ca cidade, co tecido productivo, para definir as necesidades reais formativas en os distintos niveis e construir esa oferta formativa flexible a través de microcredenciais ou de programas e actividades interxeracionais. Entón, estes son os 5 ámbitos nos que eu quería poñer o foco. Non son exclusivos, habería outras cousas das que falar e poderemos seguir falando. E, deixar aí de momento. Gracias.
por último, para rematar esta primeira fase das intervencións, ten a palabra a Lourdeira, catedrática de Dereito Administrativo na Facultade de Dereito. Ben, bueno, en primeiro lugar, boa tarde a todas e a todos, é un placer estar aquí convosco. Sabedes que na nosa familia pagamos cuota de Ateneo, así que casi estar un pouco na casa. Ademais, temos colaborado no pasado, no momento en que montamos o bicentenario de Concepción Arenal en algunha actividade. Entón, é un placer estar convosco, aparte de retomar así o contacto con bellas amigas e amigos, incluso a nosa orientadora escolar do cole dos nosos fillos. E agradecendo este convite, a min pareceme moi importante o debate que nos formulades, porque para nós entronca cun dos piares da nosa candidatura. Precisamente esa idea de facer comunidade, de integrarnos na contorna, é unha cuestión que dentro do noso programa lle damos importancia, e non só lle damos importancia dentro do noso programa, sino que incluso as persoas que integran a candidatura, que é unha candidatura que, como dixen, está en evolución, porque se pasamos a segunda volta, a nosa idea é integrar a xente que quede, digamos, desplazada desa primeira volta, pero, bueno, esas persoas que integran inicialmente a nosa candidatura, temos a unha responsable do cuarto ciclo, que é un elemento fundamental de relación ca sociedade, esa formación que damos ás persoas que queren seguir formándose pois de maiores moitas veces. Temos unha persona que leva os programas de Xuvenciencia, que foi a pioneira en temas de divulgación científica co ensino medio, ca xente nova, e levamos a unha persona que ven de outro país. Levamos unha compañeira colombiana que chegou aquí e quixo facer de Santiago a súa casa, unha directora de Departamento de Psicología Social. E esa é un pouco a idea que temos nós de como debe estar integrada a universidade ca sociedade. E simbolizámoslo tamén nas escollas que facemos de persoas, porque eses saberes, eses perfiles, creo que van a enriquecer a universidade. Queríamos empezar falando así de algunhas cousas do que representa Santiago para a cidade. E Santiago, o seu persoal, os seus estudantes, somos aproximadamente unha sexta parte da poboación. E eu creo que non se pode concebir Santiago sin a xente nova que chega en setembro e que de repente notamos que cambia o perfil da cidade. Entón, eu creo que ese é un elemento importante. Somos un dos principais centros de traballo desta cidade. Co hospital, ca xunta, evidentemente con todas as empresas que están nos polígonos, pero como centros de traballo únicos, somos o terceiro, probablemente, centro de traballo desta cidade, o cal eu creo que é moi relevante. E, ademais, eu falo, digamos, co orgullo que creo que temos que ter como universitarios, como universidade 5 veces en centenaria, eu creo que debemos gabarnos de que a Universidade de Santiago sigue sendo unha das principais institucións académicas do Estado, sendo unha institución que está nunha cidade moi pequena, e iso é bastante singular. Que unha cidade tan pequena consiga que cando os alumnos do sistema universitario galego e os que veñen de fora escollan en primeiro lugar titulacións da USC antes que outras, e eu sei como profesora de Dereito que a nosa titulación ten casi o doble de media de nota de entrada que as titulacións de Dereito de Coruña ou Santiago ou Vigo, e Ourense tamén hai. E iso eu creo que ten que ser un orgullo que saibamos que cando se escollen as nosas titulacións, as primeiras que se esgotan son as da USC. E iso a cidade debía, digamos, cuidalo e gabarse deso. Igual que se debería gabar de que fagamos a mitade da investigación pública que se fai en Galicia. Entón, ter unha universidade nun sitio pequeno, de un país relativamente pequeno, que é capaz de estar posicionada internacionalmente, de facer investigación punteira e ter titulacións moi atractivas para os estudantes, eu creo que é un elemento importante e que eu creo que nos debe facer orgullo. E, en segundo lugar, queríavos comentar que cousas aporta o USC á sociedade compostelá e á sociedade galega. Aporta formación, evidentemente, para as rapazas e rapaces que están matriculadas nas nosas titulacións, pero aporta tamén, como vos decía antes, formación ao longo da vida. O cuarto ciclo, que é unha forma de interaccionar ca sociedade, de que xente que quere
nun momento dado, ter unha formación distinta, coñecer outra xente, ter unha actividade cultural, pois temos un montón de xente facendo ese tipo de actividades. E agora se nos abre unha oportunidade cas microcredenciais, que son pequenas pílulas formativas para que persoas que están no mercado profesional poidan actualizarse. Eu creo que iso é unha forma de buscar que perfiles necesita a cidade de Santiago, a nosa contorna, para ofrecer unha formación específica á altura de unha formación que agora xa non se limita aos anos da titulación, digamos, de grado, de antes licenciatura, sino ao longo da vida. En investigación, temos uns grupos de investigación punteiros, todos os nucleados ao redor do polo biomédico, pero moitos outros grupos que lle aportan un grande valor engadido a esta cidade, que fan que teñamos tamén, atraíamos a xente de fora que fai de Santiago a súa casa e que eso fai, digamos, que teñamos concentrado moito talento nunha, tamén, decíamos, nunha cidade relativamente pequena. E que eso, ademais, convírtese en que acabamos tendo tamén empresas de base tecnolóxica que salen da universidade. Últimamente, pois, inaugurou os seus locais Mestrelab, pero temos moitos outros exemplos que, ao final, son empresas con un nivel, digamos, xa de emprego relativamente importante e que traballan ofrecendo solucións a todo o mundo. É dicir, que desde Santiago se están ofrecendo solucións tecnolóxicas, químicas, matemáticas, se están facendo estudios sociais que se están aportando a, digamos, moito máis alá do que son os límites da comarca ou da contorna de Santiago. E esa transferencia que é social, ás veces pro bono, e é unha cousa que nos queremos promover, temos que entender tamén a transferencia como que facemos cando, e eu creo que iso hai experiencias noutros lados, cando, por exemplo, as nosas persoas da nosa universidade poden asesorar a asociacións, a persoas da sociedade civil co coñecimento que creamos. E iso é algo que debemos promover e que se debe valorar. Dentro desa cuestión, bueno, teñemos aí a un compañeiro, a Juan Lema, e sou compañeira del do Centro de Investigación de Cretus. Poño un exemplo. A solución da depuradora de Santiago que se este facendo sobre os terreos actuais foi un estudio onde compartimos a parte tecnolóxica, fixo o equipo de Juan Lema para ver como non ter que desplazar a outro lugar, sino construir sobre o mesmo lugar, e a parte xurídica, para non perder os fondos europeos, fixena eu mesma, para conseguir que fora unha avaliación de impacto ambiental, digamos, reducida, que se pudera facer nun prazo de tempo máis curto e así non perder os fondos europeos que había destinado. Ese coñecemento que temos na universidade se lle pode aportar ás institucións, á Xunta, ao Concello, pero se lle pode aportar ás empresas que temos en Santiago. E iso estámoslo facendo, pero eu creo que podemos mellorar. E nesa liña, onde podemos mellorar, eu creo que temos exemplos de persoas que apoian a miña candidatura, nomeadamente, poño exemplo, porque eu creo que é bastante interesante o que está facendo, Elías Torres, o decano de Filoloxía, que ten unha programación de abrirse ao seu barrio, de integrar a xente do seu barrio nas actividades culturais que se fan na facultade. Entón, eu creo que as facultades teñen que ser centros de relación tamén coa súa contorna máis inmediata. Temos tamén que facer un uso compartido das nosas infraestructuras. Tedes un problema de espazo. Nós temos moitos salóns de actos. Entón, esas infraestructuras deben estar abertas á sociedade. Debemos poder buscar, igual que se fixo tradicionalmente cas instalacións deportivas, e viceversa. Falaron as miñas compañeiras de vivenda e eu alégrome que digamos, esa cuestión fora un lugar común. Creo que a introducín eu no debate na primeira entrevista que me fixeron e agora todas falamos deso e é positivo. E eu digo vos propostas concretas en materia de vivenda, que é un problema. Temos estudantes que están dicindo non vir a Santiago polo custe da vivenda, que se están indo a vivir a Milladoiro polo problema de atopar vivenda, e cada vez eso desiguala máis. Entón, o consorcio ten feito moitos investimentos en Santiago. E hai moitos edificios, por exemplo, eclesiásticos, semiabandonados, donde mellor o consorcio debía actuar con rehabilitacións, o Concello e nós deberíamos, para activar plazas de residencia a curto prazo,
poder poñer en valor algunhas desas grandes instalacións conventuais que hai en Santiago para poder ter vivendas a custo plazo, porque poñer chan e poñerse a construir, os que traballamos en temas de vivenda sabemos que tarda moito tempo. Entón, esa é unha das cuestións, por exemplo, que se pode facer para que a cidade colabore con nos a poder atraer máis estudiantes. Que outras cousas? Ter uns campus máis amables. Que o que foi o gran pulmón, a residencia, que lle chamamos de toda a vida, o campus sur, campus vida, que non sexa un sortear fochancas. Entón, é un gran pulmón verde no centro da cidade, poucas universidades poden presumir de ter un campus no centro da cidade e iso temos que conseguir, e se non temos que ver que pasa con ese convenio, que pasa co pulmón da cidade. E unha última cuestión antes de que me cortes. Nós temos unha proposta que eu creo que é importante para a vida cultural da cidade e é que ningunha universidade histórica deixa de ter un museo da súa universidade. Ningunha universidade histórica non ten un sitio onde conte o relato do que lle aportou a súa historia, pero en todos os sentidos, o que fixeches as persoas que loitachedes no ano do 68 e o que sucedeu hai 500 anos. E ese relato ten que estar aí e temos que ter un museo da universidade. Moitas gracias, Alba. Ahora vamos a dar comienzo a segunda parte da sesión. Elas acordaron de que va a haber un turno rotatorio, en vez de comenzar Maite Flores, vai comenzar a segunda, que é Rosa Cofeiras. Ten 5 minutos para matizar, clarexar ou abondar nos temas anteriores que se faceron. Nada, moitas grazas. Simplemente tres puntualizacións, tres achegas despois de escoitar tamén as propostas tan interesantes das miñas compañeiras. Un sobre o ámbito da transferencia. Facemos transferencia en todos os campus do saber. Como xa comentaba, fomos pioneiros no impulso da transferencia do coñecemento, o tecido productivo. Creo que temos unha vía máis para potenciar, que é o ámbito da innovación nas políticas públicas. Creo que as universidades se nos ten que escoitar a hora de facer normas de regular como queremos ser, como queremos vivir. Creo que aí temos un ámbito tamén de traballo na convivencia. Xurdiu varias veces canto aportamos en persoas a Compostela. Compostela ten un 20% de poboación flotante, superamos agora recentemente os 100.000 habitantes, pero nesa pirámide de poboación o 24% da poboación de Compostela é maior de 65 anos. Creo que co que nos aportamos, coa constitución que ten a poboación da cidade, somos un marco idóneo para establecer proxectos interxeracionais en distintos campos e que tamén, como teñen tamén noutras universidades, pois contribúan a relacións que tamén nos poidan levar a solucións habitacionais pequenas, vamos a dicilo así, porque como tamén creo que todos temos identificado o problema da vivenda é un problema con mayúsculas. E na colaboración co terceiro sector de acción social, dende a EAPN Galicia se elaborou recentemente unha estrategia de colaboración coas universidades para o bienio 26-28, no que temos que ser unha parte activa para traballar cos axentes sociais. Me queda unha terceira parte, son os espazos de relación, isto como facemos. Nos identificamos tres espazos de tres axentes importantes de colaboración e un non xurdiu aínda, é un axente interno que é o Consello Social, que forma parte da nosa estructura, na que está o órgano de participación, de representación institucional e social. E temos que reactivar, de que promover máis a relación con o noso Consello Social, que ademais o Consello Social leva presente dende aló, pero a LOSU lle atribúe unha función máis, que é a elaboración e a monitorización dun plan trienal de actividades. Co cal, pensamos que moitas destas actividades que nos propoñemos se poden enfocar aí, xa coa participación directa de todas as entidades representadas dentro do Consello Social. Pero tamén, localmente, non é só o noso Consello Social, é o Concello
e o consorcio no seu real patronato. A universidade está representada e, por suposto, as asociacións locais, o foro cívico. Temos que tratar de crear eses espazos de relación para, ao fin e ao cabo, levar a cabo estas accións compartidas, nesa idea que plantexaba dese beneficio mutuo no binomio universidade e cidade. E hai unha cuestión máis que é quizás máis cara ao exterior, e son dúas ferramentas, vamos a dicilo así, que contamos na universidade, que tamén poden contribuir á cidade. Unha é o Grupo Compostela de Universidades, que leva funcionando máis de 30 anos e que leva o nome de Compostela. Creo que é un axente importante de dinamización exterior que nos proxecta cara fora, e que, penso que é un escaparate non só da universidade, senón tamén da cidade. E outro, o ano pasado se creou na CRUE o Grupo de Universidades en Cidades Patrimonio, veñen recentemente, fai uns meses, de asinar un convenio, porque as circunstancias e a problemática da Universidade de Santiago de Compostela nunha cidade de patrimonio como é Santiago non é exclusiva, formamos parte deste grupo 15 universidades. Penso que hai iniciativas e proxectos comuns que se poden orientar tamén desde aquí. Muchas gracias, Rosa. A continuación, María José. Bueno, eu creo que en relación cas cuestións que se mencionaron antes, evidentemente, para todos eses proxectos, esas ideas que eu organicei a través ou alrededor desas 5 liñas prioritarias non exclusivas de colaboración entre a cidade e a universidade e cidade, podemos poñer en riba da mesa proxectos e accións concretas, e esas estarán recollidas, algunhas xa as mencionei aquí e outras estarán recollidas de forma moi explícita e detallada no noso programa electoral que será público unha vez que se inicie ese período de campaña propiamente dito a partir do día 27. Eu quero insistir fundamentalmente nesa idea que tamén se mencionaba aquí e sobre que eu fui moi categórica, de que temos que entender esa relación entre a cidade e a universidade como unha relación bidireccional, porque só así seremos capaces de multiplicar os efectos desa relación. Si simplemente hai unha relación ou unha colaboración da universidade hacia a cidade ou viceversa da cidade á universidade, pero non hai un retorno, non hai esa bidireccionalidade, moitos dos proxectos poden ser grandes ideas, pero ao final quedarán a medio camiño porque non seremos quen de leválos a cabo. Por lo tanto, eu creo que firmemente que esa conexión, establecer sinerxías entre a cidade e a universidade, as cidades da nosa universidade e a universidade é fundamental. Porque a fin e ao cabo do que se trata, como quedou patente nas nosas intervencións, na miña en particular, estamos falando dunha relación que está feita sobre eses espazos compartidos en todos os ámbitos. Mencionábamos a cultura, mencionábamos a saúde, mencionábamos a formación, falouse tamén de investigación, de transferencia, de divulgación, todos eses ámbitos. A universidade pode aportar moitísimo á cidade e a cidade pode devolver tamén á universidade, porque do que se trata fundamentalmente de convivencia. Nós non somos unha universidade que está un lugar baleiro, está situada en dúas cidades patrimonio da humanidade, ademais, con as súas características moi particulares, cunha historia detrás de máis de 500 anos e, polo tanto, temos tamén que sacarlle partido a todo iso. Entón, creo que se queremos unha universidade forte, necesitamos unha cidade que participe na universidade. E se queremos unha cidade máis viva, máis activa, máis dinámica, precisamos ter unha universidade aberta, e iso é o que nos pretendemos facer, con todas esas accións particulares nos distintos ámbitos, porque só así seremos quen de contribuir ou de facer ou de construir ese ecosistema baseado no benestar, que creo que é unha palabra clave que ademais figura no discurso das 4 persoas que estamos aquí, nese coñecemento compartido, nesa innovación, na participación cidadá, nesa relación con todas as institucións, pero tamén co tecido asociativo, as empresas, as comunidades educativas, as organizacións do terceiro sector, que xa mencionei antes, e eu creo que son fundamentais, pero sobre todo a cidadanía en xeral. Creo que todo isto só podemos facelo de mans
de todas estas persoas, de todas estas institucións, e porque a nosa candidatura cree firmemente que a USC é parte da solución dos problemas da cidade, e estou segura que a cidade de Santiago de Compostela e de Lugo tamén poden proporcionar á universidade moitas ferramentas e moitas instrumentos para resolver os problemas da universidade, porque a USC é esa institución que comparte, que coopera, que crea, que implica, que se involucra, que impulsa, e que impulsa tamén esas cidades. E isto temos que facelo, non é posible facelo de outra forma, se non é da man de todas esas, dos concellos, das institucións, do tecido asociativo, etc. Porque, como decía antes, cando a universidade abre as portas, obtén moi bons resultados, e ademais esa apertura de portas non só invita a entrar, senón tamén que permite que a universidade saia fora do seu ámbito máis natural dentro dos campus. Por lo tanto, esa sería a miña conclusión final, de que temos que ter en conta que isto ten que ser unha actuación e ten que ser unha colaboración nos dous sentidos, nas dúas direccións. Moitas gracias, María José. Alba? Bueno, vou falar de tres cousas agora neste momento, retomando algunhas cousas que se comentaron e algunha que quedou no tinteiro. Un dos eixos que queríamos nos poñer, digamos, máis acento na nosa campaña e despois, eventualmente, se chegamos ao goberno, é que manter ese nivel de excelencia que ten a Universidade de Santiago require unha certa modernización das súas estruturas. A Universidade de Santiago é unha universidade que fai moito, pero probablemente podía facelo moito e millor con unha administración que funcionara máis adaptada aos tempos. É dicir, que temos os nosos procedimentos, as nosas aplicacións, un tanto enferruxadas ou non adaptadas ao que foi cambiando aceleradamente a universidade, ou non están poñendo o peso nos sitios onde o estamos facendo mellor. E precisamente esa idea de unha administración aberta, unha administración proactiva, unha administración inclusiva, eu creo que é algo que tamén lle pode aportar a Universidade de Santiago á sociedade. É dicir, que unha universidade que poda ser exemplo de un bo funcionamento, que atenda ben a xente que lle chega aos seus servizos de atención ao público, que non lle exixe excesos documentais, e iso lle pasa a moita xente que chega ás ventanas da USC, e que poda exportar ese coñecimento para outras administracións que teñen que facer ese proceso, é un elemento que nos parece relevante. Segunda cuestión, a cuestión que vos comentaba antes da vivenda, que vou insistir porque me parece un tema importante. Nos fixemos unha alegación ao Plan Estatal de Vivenda, que acabou o plazo de alegacións a principios de outubro, alrededor do 9 de outubro, precisamente para que o Plan Nacional de Vivenda, dentro das liñas de financiamento, tuvera unha liña de financiamento específica que non viña contemplada para vivenda universitaria. E isto é un problema que padece Santiago, pero que padecen moitas outras universidades, non só Santiago. Pero temos tamén que pedirlle ás administracións que nos financian. A Xunta anunciou, e eu saúdo, unha nova residencia na zona de Marsalgueiriños, que dá un pouco a desmán, onde están a maior parte dos estudantes. Eu creo que está ben que se faga, pero eu creo que urxe que se abra a residencia que temos pechada. Iso, simplemente fai falta acabar a rehabilitación, calcula que son sobre 5 millóns de euros, e eu creo que hai que exixir no curto plazo que eso se reabra de inmediato, e para eso necesitamos ese investimento de forma inmediata. E en terceiro lugar, unha cuestión que a mí me parece importante. Precisamente ser unha universidade 5 veces centenaria fai que teñamos moitos edificios históricos, e iso non nos poden tratar no plan de financiamento igual que se trata a universidades, digamos, máis recentes, con edificios moito máis modernos e que non son incluso edificios patrimoniais. O edificio de Medicina, o edificio de Historia, os propios edificios da Reitoría, os que temos no casco histórico, son edificios que forman parte non da cidade, de Galicia.
e, polo tanto, deben ter un tratamento específico no plan de financiamento esas infraestructuras que son moi custosas, pero que ao mesmo tempo lle dan vida ao casco histórico e conservan un patrimonio que, digamos, que deixamos ver ao mundo. Entón, eu creo que iso ten que ter aí un tratamento específico no plan de financiamento e nós así vamos propoñer que haxa unha, digamos, unha vía específica, unha liña de financiamento específica no plan de financiamento para eses edificios históricos que temos, sobre todo, aquí no centro da cidade. E outra cuestión é que quen nos visita non sabe que a universidade existe. Entras en Santiago, é unha anécdota, pero non é unha anécdota. En ningún sinal di Universidade de Santiago. Reitoría, cousa que pasa normalmente nos sitios onde hai universidades. Vas a Salamanca e en todos os momentos estánse dirixindo. Entón, esas cousas que son simbólicas, que os nosos edificios históricos teñan un pequeno sinal explicando cal é a historia de San Xerome, cal é a historia da Facultade de Historia, que ali estuveron antes Dereito, Letras, que esas cuestións eu creo que contribúen a que a cidade, digamos, nos coñeza e a que os que veñen de fora saiban cal é a nosa tradición. Gracias, Alba. Por último, Maite. Gracias. Bueno, espero que xa deseo que empece a ver o José Luis que está descansados de nos escoitar, en parte normal. Bueno, alegrame ver, xa para rematar, que coincidimos todos no problema de vivenda. Penso que os primeiros que detectaron foron os pais deses estudantes que teñen que pagar as vivendas, non? Entón, penso que eso vai ligado co tema das comunicacións. Eu escoitaba agora a Alba decir que Salguiriños queda lonxe, é certo, porque queda lonxe para nós, pero cando alguén de fora nos pregunta, le decimos, mira, isto tes que ir porque queda ali como a 20 minutos, pois salles un sonriso, non? Realmente 20 minutos temos que traballar na mellora de comunicacións, porque é certo que en Santiago desplazarse en medio de comunicacións públicos é un inferno. Despois, no tema da transferencia, que me alegra ver que tamén todos vemos que a transferencia da investigación é unha obriga que temos que facer como Universidade Pública á sociedade, eu vos vou decir que isto é complexo, é moi complexo. Vivimos na esquina verde, eu sempre digo cando vou aos proxectos europeos a reunións que vivimos na esquina verde e temos que acompañar, porque montar unha empresa aquí, unha spin-off, non ten o mesmo éxito que montarlo en outros sitios. Eu fixen por toque en Francia, ali montase moitas, Alemania igual, pero aquí nós que montamos, precisamente estamos aloxados nos espazos de Mestrelab, precisamente porque queda próximo á universidade. Cando nos plantexaron irnos a Sion, ya que queda moito máis aloxado en xeral, unha spin-off que recén ven saída da universidade apóiase moito nos investigadores que están ali. Temos que acompañar, temos que facilitar como cidade que esa xente que está aí arraigue. A min as miñas fillas preguntan a mi mamá, faste rica ca empresa? No. Fágome rica, digamos, de alguna forma, porque sei que estou dotando de traballo na vanguarda a xente que de outra forma teria que marchar. Pero esa é unha labor que temos que facer como universidade e volvo a insistir, como cidade. No tema das conferencias que tamén falamos todos, eu quería destacar que moitas veces cando buscamos espazos para as conferencias é complexo buscar un espazo porque nós temos a nosa docencia, temos a nosa vida propia de universidade e a veces costanos moito atopar unha colaboración do Concello. E hai que resaltar, temos que ser quen de transmitir que estamos xerando coñecemento e tamén turismo nun momento que estamos fora xeralmente das épocas turísticas, é dicir, mantemos viva a sociedade. Museos, claro que sí, museos xa temos algún, eu boto en falta o museo científico, un museo que aporte o que temos cada un nos na Facultade de Física, que decía antes Manolo, sou da Facultade de Física, temos ali as nosas cousas, pero esas poderíamos recollelas e abrilas. Eu, cando vou á universidade, a unha cidade nova, seguramente por propia interese, o primeiro que vou ver sempre é o museo científico. Temos que facer eso. En canto a administración, pois sí, eu que son de física e non son de dereito administrativo, comparto totalmente e vexo igualmente que temos un problema de administración. Fáltanos unha ventanilla única, fáltanos un xeito de acollemento. Cando veñen os investigadores e os estudantes novos, investigadores de fora, que sexan internacionais, non saben a quen se dirixir. Temos que establecer ventanilla única e que esa sexa o punto de contacto e que este informado con cada un dos temos que dirixir. Moitas gracias pola vosa atención
Muy bien, muchas gracias. Ahora é o turno dos ateneístas e dos asistentes. O que si rogaría era que as preguntas foran moi concretas, moi xerais, van a empezar a responder tamén por orden de continuidade. É dicir, a primeira que responderá a pregunta que faga a primeira persona que pida a palabra vai responder María Xosé e despois seguirán por orden de Alba, Maite e Rosa. Poden pedir a palabra. Gracias a las 4 candidatas, es muy enriquecedor tener 4 mujeres que opten al rectorado. Yo tenía algunos comentarios por si merece la pena ser escuchados. Yo creo que Santiago tiene numerosas ventajas como ciudad universitaria y tenemos algunas que nos explotan suficientemente. Creo que es la única gran ciudad gallega con una universidad en la cual los alumnos no tienen que coger el autobús para ir a un campus, ¿no? Todo está a una distancia caminable, mucho más con la estación intermodal, y este es un valor absoluto que la universidad debería de promocionar. Por otro lado, creo que la universidad también está en situación de promocionar el turismo científico. Se ha hablado del turismo, pero que hay un turismo de alta calidad. Santiago tiene actualmente 5 de los 10 centros singulares de la Xunta de Galicia. Tiene 2 centros de excelencia, María de Maeztu, y esto va a atraer investigadores, sí o sí, y ya los está trayendo. En su momento propusimos desde nuestro grupo, porque hay muchos investigadores que estamos deseando transmitir a la sociedad, un sistema rotatorio al rector, todos los grupos que somos, establecer un ciclo de conferencias en los edificios que son céntricos, siempre en los mismos edificios, historia, medicina o derecho, para hacer allí ciclos de conferencias en todo momento, en Navidad, que es cuando la gente tiene más tiempo, y creo que sería un sistema tremendamente sencillo de hacer. Y no se ha hablado de los cursos de verano, que lo he echado un poco en falta. En realidade, non se trata dunha pregunta, sino de suxestións, de cousas, accións que si se poden levar a cabo. Evidentemente, cando falábamos antes de, ti mencionas o do turismo científico, falábamos antes do turismo de congresos, o turismo académico, hai moitos tipos de turismo, máis aló do turismo habitual, o que estamos afeitos nesta cidade, non? E eu creo que hai a nosa universidade, sobre todo na cidade de Santiago de Compostela, non en exclusiva, tamén ten potencial para iso Lugo. Eu creo que podemos explotar iso, podemos aproveitar moitísimo máis ese ámbito, non? Por exemplo, falaría do turismo académico, por exemplo, en relación con toda este mundo cada vez máis en auxe, non? Que se está dando alrededor da aprendizaxe de linguas, non? Da lingua galega e de lingua española en particular, non? A nosa universidade xa é un referente precisamente nese tipo de turismo académico, non? Que creo que, pero podemos seguir avanzando aí, non? A través de cursos internacionais, o USC estáse facendo un traballo extraordinario nese ámbito que nos pon a primeiro nivel no Estado español. Non temos nada que envidiarlle ao que se fai en universidades como Salamanca ou como Granada, que son universidades tamén que teñen ese impacto moi detallado de turismo académico, e iso combinado con ese turismo de congresos e ese turismo científico relacionado máis co ámbito da investigación que mencionabas. Eu creo que aí sí que se podería artellar algún tipo de plan que dese cobertura a todo iso. Desculpas. Sí. A primeira cosa que comentabas, Alberto, además compartimos centro de investigación, o tema da mobilidade, tes razón, eu sou bastante camiñante e sí que Santiago é unha cidade que se presta a iso. De todos os xeitos, sí que hai algunhas cuestións que podemos millorar ou que se poden millorar, por exemplo, de cara ao novo contrato de transporte da cidade. Sí que é certo que, por exemplo, a xente que vive na zona de Fontiñas, que vais ao Campus Sur, a liña non é especialmente amable porque vai facendo unha volta bastante grande. É dicir, que o mellor pensar o deseño de liñas pensando que hai un fluxo de xente moi grande
que se move nos horarios de entrada e saída dos centros e que o diseño do transporte urbano tamén debería pensar niso, é importante. E sí que nos últimos anos o problema de vivenda tamén é unha cosa que está xerando, supoño que ti tamén o percibes nas aulas, e que temos ahora moitos estudantes que van e volven no día. É dicir, temos moita xente que, sobre todo neste período que foi gratuita o tren, que estaba indo e volvendo no día. Entón, iso é unha cuestión que tamén temos que ver como funciona o transporte, sobre todo por ferrocarril, ca universidade e ver como atendemos esa cuestión. O tema desas conferencias que decías, de intercambiar o noso coñecemento, poñelo ao servicio da sociedade. Houve unha experiencia moi interesante en tempos cando foran as loitas contra a LOU, que foran as aulas na rúa, que foran moi exitosas en platerías, en moitos sitios, xente que explicaba de arte, de non sei que, e paraba xente, e sí que foi unha experiencia moi interesante, e eu creo que está ben, a idea, incluso de descentralizala, facer como fai a Filarmonía, ir a Conxo, ir a non sei que, porque ás veces tamén teñen máis atractivo os sitios onde non chegan normalmente a cultura, as actividades non están tan descentralizadas, tenden a atraer a máis público que os sitios onde todo se organiza nese mesmo lugar. Pero sí que é unha idea que me parece francamente interesante. Bueno, vou ser breve, porque senón non damos para as preguntas todas. Estou de acordo contigo. A UCC ten unha ventaxa respecto ao Vigo e ao UDC. Vémolo todos os anos cando facemos os chamamentos e unha ponte sempre lles vendo, ademais eso. Nós estamos emplazados aquí, non temos que ir a un polígono nen ir ata o CUBI, non? Pero tamén poñamos en valor o noso. Realmente os estudos e moitos dos profesionais que temos na casa son moi bons comparados con outros, non? Entón, por non facer así un pouco de guerra cas universidades que aquí, compañeras, non vou a fazer isto, pero de acordo contigo. E despois o ciclo de conferencias que propós parece maravilloso. O complicado é motivar. Porque sempre cando me preguntan sobre algo a quen se lle encarga, sempre digo que ten máis traballo, porque se sabes que di que non, non? Pero, por suposto, penso que hai que dende a universidade impulsar e valorar, e dende a cidade, pois, facer a integrar. E antes, cando falábamos dos espazos de convivencia onde está o estudantado, a mí chamaba un pouco a atención, precisamente porque para min son todos. Un estudante móvese con a cidade tan pequena como temos por todos os sitios, síntese en todos os sitios. Ben, pois eu sí que me toca ser a máis breve de todas e como, bueno, pois a máis ou menos se foi contestando todo o que apuntabas, Alberto, me vou quedar con unha idea que é a de cidade universitaria, non? E teñen xurdido pois algúns exemplos dos que eu creo que podemos tamén aprender, non? Como universidade e como cidade. Xurdiu Salamanca, todos identificamos Salamanca como unha cidade universitaria, porque o vemos na sinaléctica, o vemos na web do Concello. Se entras na web do Concello de Salamanca, na súa oficina de turismo virtual, hai unha sinal de reitoría. Se miramos a outras sociedades universitarias, pois Alcalá ten a súa universidade tamén na súa página web, e se miramos afora, tanto Heidelberg ou Leuven, que son cidades que recoñecemos como universitarias, hai unha promoción e unha complicidade, vamos a dicilo, entre universidade e cidade, que é moi palpable tamén cando se proxectan cara fora. Vos animo a que vexades na página web de Heidelberg, o primeiro apartado é a nosa universidade. E sacan peito do valor do coñecemento xerado. E, de feito, unha cifra que dan xa na portada é que un terzo dos habitantes de Heidelberg teñen estudos universitarios, non valoran esa formación, ese coñecemento. As últimas cifras de Santiago din que temos un 31%, pois tampouco, vamos, 2% máis lonxe, pero estamos aí. E Leuven, eu cando sinalaba o tema da acollida, que tamén se apuntaba por outras compañeiras, Leuven acolle, ela directamente ten uns procesos específicos para a xente que ven a traballar á universidade, justamente para potenciar esa retención, esa estabilización de poboación e de persoal en traballo, recordemos, moi capacitado. Por favor, preguntas cortas e tamén pedido ás candidatas respostas cortas. Pancho. Sí. Eu quero plantexarvos tres cuestións. En principio, os consellos sociales naceron para interrelacionar a universidade ca sociedade. Pensades que é necesario reformulalos? Primeira pregunta. Segunda cuestión.
O tema do Xardín Botánico é un proxecto, non vou a decir máis, o Xardín Botánico, porque eses terrenos se cederon á Universidade para construílo e aí está. É un proxecto para interrelacionar a cidade e a Universidade, polo seu carácter de investigación, de docencia e de apertura á ciudadanía. Terceiro tema. Está moi ben de que fagades constar de que o 20% da poboación en Santiago é universitaria. Pensades que é necesario un estudo en concreto que defina e que, de alguma maneira, cuantifique a aportación económica do conxunto da universidade a creación do Produto Interior Bruto na cidade de Santiago, porque si sabemos o de outros sectores, pero o da universidade en concreto non o conocemos e me parece que é necesario, do punto de vista, que este tema se plantese. Gracias. Contestamos xa? Sí. Ben, con respecto ao tema do Consello Social, sí que creo que hai que reformular os consellos sociais. De feito, hai unha reformulación na lei que me parece importante, que é o nomeamento parlamentario e non polo presidente do goberno. Pero tamén eu teño votado en falta que o Consello Social ás veces defenda o USC. Eu formei parte do Consello Galego de Universidades e vin moitas veces as presidencias do Consello Social votar en contra das universidades. E iso creo que non é o que deberíamos ter. Incluso en temas sensibles, digo en concreto na miña titulación, as 4 facultades de Dereito das universidades públicas supuxeron a creación da Facultade de Abanca con a infradotación de medios e no Consello Galego de Universidades saiu adiante co único voto en contra dos rectores das universidades públicas, pero non dos presidentes dos consellos sociais. Entón, eso creo que é un elemento que hai que ter en conta aí do papel que xogan, que para min é importante a relación da universidade digamos, coa sociedade, pero que non poden ser os presidentes dos consellos sociais e un viceconselleiro bis. Eso non debería ser. O Xardín Botánico sí que debería, digamos, ese proxecto antiquísimo, porque ten 30 anos de historia, botarse a andar e nos a defensa do patrimonio cultural e natural da USC, digamos, esa sería unha peza. E con respecto ao tema da cuantificación, eu creo que intuitivamente a sabemos, pero para nós sí que é importante, digamos, traballar con datos a hora de tomar decisións. Unha das que levamos no programa é que o centro de datos da USC ten que ser unha peza clave da renovación da forma de funcionamento da universidade. E claro, evidentemente o primeiro dato é saber que somos. Vale, pois vou ser breve tamén. Consello Social necesario, sí, obrigado tamén. O mesmo que di Alba, ten que ser alleo e independente. Neste momento penso que o Consello Social non lle estamos deixando facer realmente a súa labor. Ten que aportar moito máis, realmente. Iso é a miña expectativa respecto ao que ten que ser o Consello Social, que darlle unha voltiña, non? Xardín Botánico, pois sí, claro que hai que facelo, pero hai moitas outras cousas que están comprometidas dende hai moitos anos. Temos auditorio, temos moitas cousas que se van. Eu vía programas electorais de reitores de faianos e que estaban cousas que todavía están sen facer, non? Entón, haberá que, eu sempre o digo, facer unha planificación, ver o que temos, como queremos dar, e non somente para o día de mañá de inmediatez, senón facer unha planificación. Estudo de aportación económica do PIB da cidade. Penso que hai que definir primeiro os indicadores, porque os indicadores non son doados de definir, porque a universidade, agora mesmo, por exemplo, poderíamos valorar pois o que producimos como ingresos de investigación, pero non teríamos en conta pois os cartos que deixan aquí as familias realmente cando están estudando, e tamén
a xente que xa, digamos, afincou aquí, cal é o aporte cultural, co crecemento da cidade tamén. Entón, primeiro hai que definir uns indicadores claros. Eso penso que é a parte máis complicada, pero sería boísimo, porque penso que se vería realmente o aporte da cidade que facemos. Vale, sobre os consellos sociais, simplemente por complementar, eu creo que temos un novo reto por diante, que, como comentaba, a través dese plan de actividades trienal que ten que canalizarse a través do Consello Social en colaboración co Consello de Goberno. Penso que aí podemos formalizar pois tamén un compromiso destas accións que nos poden conectar máis coa cidade. O tema do xardín botánico, eu supoño que todos esperas, pois claro que sí, o xardín botánico e tamén outros moitos proxectos. Eu creo que neste momento está en marcha, se concedeu non fai moito dentro dos fondos europeos o proxecto Entre o Sar e o Sarela, que trata en parte de recuperar parte esa zona. Pero eu creo que sí que temos unha responsabilidade e o poñan algunha transparencia coa recuperación e coa promoción do noso patrimonio natural, que tamén é patrimonio, e tamén temos a obriga de facelo. O estudo de impacto económico sí necesario tamén, sobre todo, por tamén porque se nos entenda mellor, por convencer realmente de cal é o rol da universidade aquí na cidade, e nos, de maneira parcial, como universidade, sí que xa se dispón del, pero o impacto que ten o Campus Terra na provincia de Lugo. Entón, é certo, é complexo, pero xa hai experiencias previas que entendo que se poderían aproveitar como punto de partida. Bueno, respostas moi breves. Necesidade de reformulación dos consellos sociais, a resposta é sí, é obvia. É necesario e, ademais, é unha obriga que temos nas universidades. E, ademais, ten que ir na dirección na que xa se comentou, non? As presidencias deses consellos sociais teñen que ser claramente independentes, non poden ser propostos polo goberno para evitar situacións que se produzan situacións como as que mencionaba Alba hai un momento, non? Que voten en contra do que as tres universidades públicas do sistema están defendendo nunha reunión dun órgano como o Consello Galego de Universidades. Entón, necesario e prioritario, ademais. Xardín botánico, resposta moi rápida tamén, sí. Como algunhas outras das ideas que xurdiron en relación con museos e demais. Eu creo que todas esas actuacións deben estar planificadas e hai que buscar orzamento, evidentemente, hai que buscar un financiamento para a posta en marcha de todas esas propostas. E, por último, tamén resposta moi breve sobre a necesidade dese estudo, sí, de novo. Ademais, creo que temos na universidade persoas que poden facer moi ben eses estudos, porque xa realizaron, estou pensando nun par de persoas nunha das nosas facultades, que xa realizaron estudos parecidos do impacto de outros axentes na cidade. E, polo tanto, sí se poderían realizar e sería de moitísima utilidade tamén para poñer en máis valor o que é a propia universidade e o que aporta á cidade. Sí, agradecer a todas as candidatas as aportacións á presencia. Eu quería facer dúas preguntas concretas. Unha referida a vivenda, que falache desde vivenda para a comunidade universitaria, especificamente residencias, pero quería falar se tamén esos plans de vivenda están contemplados o persoal traballador da universidade, como, por exemplo, agora estou facendo a tese investigando, tamén estou opositando para bibliotecas universitarias, que somos tamén xente que forma parte da comunidade que tamén vivimos e convivimos na cidade, que enfrontamos os mesmos problemas que co estudantado. E logo outra en relación con a apertura de edificios históricos para turismo, promocionar o patrimonio, que por suposto está moi ben, pero tamén quería preguntarvos sobre o control do influxo de turistas dentro dos edificios históricos, especialmente, por exemplo, Historia, para que non interrompan os estudos, por exemplo, estar traballando na biblioteca, etcétera, que moitas veces pasa que, a pesar de que hai sinalética de que non se pode pasar, aparecen turistas sacando fotos. Simplemente como se contempla eso dentro do programa de turismo. Moitas grazas. Vale, gracias polas preguntas.
Mira, en canto a vivenda, comentabas somente para estudantes, non, máis non somente para persoal, pero tamén eu tamén identifico cando ti fas unha estadía fora, por exemplo, ou cando ti falas que fas a túa doctoramento, non? Faltaría facer esa parte de residencia de acollida onde poder facer que estivese atopase co mesmo problema, porque atopar vivenda cando ves por pouco tempo, por exemplo, e queres quedar unha tempada curta, pois a todo o mundo di que non, non? Entón, por suposto que non é somente un problema do estudantado, sí que é verdade que o estudantado son 21.000, son moitos máis, por iso quizás falábamos do estudantado, pero non é un problema só do estudantado. Control de fluxo turístico. Eu, cando falaba de abrir os espazos, non falaba de que nos invadise o turismo. Por suposto, isto terá que estar de alguna forma controlada e terá que ter uns tempos de visita e demais. Falaba abrir tamén a sociedade, non somente a persoa que pasa de fora, senón abrir para que se sintan e que se podan facer pois, exposicións, actos culturales e demais. Por suposto, tamén abrir. Isto está ben resolto. Sempre parece que estamos con pinchadas falando de Salamanca, quizáis porque en tamaño universidade parecida, en dinámicas tamén, está moi ben resolto en Salamanca. Ti entras, visitar un espazo en calquera momento e tes acotadas as zonas nas que podes entrar, non? Ainda así, sei que, por exemplo, na reitoría, pois ainda que está acotado, hai turismo, xente que entra igualmente, pero bueno, iso haberaos en todo caso. E respecto ao xardín botánico, que preguntabas antes, me di Manolo que es que se non respondín, claro que si, o xardín botánico, eu estou de acordo. O único que decía é que como xardín botánico identificaría, poderíamos falar dun listado de cousas que realmente non se levaron a cabo. Moitas grazas pola pregunta. Eu comentaba xa cando presentei a transparencia, non o problema da vivenda non atinxe só o noso estudantado, senón tamén a xente que ven a traballar a nosa universidade, como é o teu caso. Por suposto que temos que contemplalo tamén en global, pero xustamente no estudantado pois os exclúe, de moitas veces do acceso ao ensino superior. En materia de vivenda, eu repito, non podemos facelo nos sós, se trata de colaborar tanto coas entidades locais como coas administracións con competencia en vivenda. No tema do patrimonio, nós temos a obriga desa posta en valor do noso patrimonio, pero é certo que nós temos a inmensa fortuna moitas veces de traballar en edificios que son patrimonio. Claro, hai que, por suposto, temos que ser quen de preservar eses espazos de traballo, eses entornos de traballo, pero ao mesmo tempo temos que esa riqueza tamén compartir con quen nos visita e coa sociedade, pero hai mecanismos, non? Entón, sí que coñecemos isto que comentas da Facultade de Historia, aconteceu xa fai anos, me lembro, pois con reordenación das visitas, con acotación de espazos, por suposto, pero creo que temos que conxugar as dúas cousas. Sí, en relación co da vivenda, tamén unha resposta moi breve. Evidentemente, o caso máis obvio é o dos estudantados, sencillamente polas condicións de acceso á vivenda que ten o estudantado e tamén polo número de persoas que se ven afectadas por ese problema, esa crise habitacional que hai na nosa cidade, pero non é un problema exclusivo do estudantado. Evidentemente, tamén todo o profesorado, todos os investigadores máis novos que chegan á nosa cidade tamén encontran dificultades nese ámbito e, polo tanto, tamén temos que ser capaces de buscar, polo menos intentar buscar solucións para iso. E en relación co do acceso aos edificios históricos, é evidente, na liña do que comentaba Rosa, que nós temos ese patrimonio histórico tan rico e tan inmenso, e que temos que mostralo e temos que compartilo nese sentido que comentábamos antes durante as nosas intervencións de compartir os espazos e de compartir eso ca cidade, cos cidadáns que viven en Compostela e na comarca, pero tamén ca xente que ven de fora. Pero ten que estar regulado, evidentemente. Eso que se comentaba de que en Salamanca estaba controlado ese acceso, tamén o está na USC. Hai uns horarios de visita, hai uns controis, tanto na reitoría como na Facultade de Xeografía e Historia. Outra cousa é que a veces hai xente que se salta eses controis, pero eso está regulado igual que está na Universidade de Salamanca ou está na USC. Ben, con respecto á cuestión da vivenda, temos neste momento, e é un dato que eu creo que é importante saber, temos a mitade de prazas de residencia que tiñamos en 2010.
na Universidade de Santiago. Os procesos de facer as habitacións individuais fan que tuéramos de 1.700 e en este momento estamos perto das 1.900 e pico. Entón, eso era unha universidade que sempre se gababa de ter moitas plazas de residencia e xa non temos tantas. Entón, eu creo que hai que facer cousas para aumentar aceleradamente as plazas de residencias. Temos espazos universitarios de residencias con despachos de profesorado que temos que reacomodar. Temos que abrir a residencia que está pechada e temos que buscar fórmulas a curto prazo de ter máis plazas de residencia. E iso, no noso grupo, tamén, cando se aprobou o colectivo que me apoia, no que levo traballando tempo, cando se aprobou, creo que foi no mes de xullo, o novo regulamento de residencias, introduciu unha emenda para que se entre por criterios económicos exclusivamente nas residencias. E iso que vai priorizar. Que sucede? Que se aumentamos as plazas de residencia, restamos do mercado de inmobiliario, de vivenda, de alugueiro, X xente. Si temos 200 plazas máis de residencias, son 200 persoas menos que se están pelexando por un piso en Santiago. Entón, eu creo que no interese de Santiago e no interese da universidade ofrecer un acceso en igualdade á universidade, podendo, digamos, o custe principal que é o da vivenda, alivialo, e ao mesmo tempo aliviar o problema que hai en Santiago e que vai repercutir na xente que non é estudante, ti si que o serías, porque és estudante de terceiro ciclo, de doutoramento, polo que decías, pero a personas, digamos, que efectivamente que son traballadoras e que ao mellor teñen uns soldos precarios. Eu, en algún caso, dixeno nun claustro, temos profesorado que cobra 700 euros por dar casi a xornada que dá calquera profesor desta universidade. Os interinos de sustitución P6, que dan 180 horas de clase, cobran 700 e pico euros. Entón, sí que temos tamén esa patoloxía no profesorado, incluso, e no PTXAS. Pero, bueno, abordando o tema dos estudantes, solucionamos tamén, en parte, o que pasa nos outros colectivos. Bueno, é estupendo escoitaros falar de un tema como este, da relación da universidade coa cidade, porque non forma parte normalmente das axendas das reitorías que están moito máis preocupadas por outro tipo de cousas. É dicir, para o Ateneo suscitar este tema xa é importante de por sí. Faltoume para mí unha parte inicial de diagnóstico, é dicir, cales son os problemas que neste momento ten a Universidade de Santiago en relación á cidade, porque sonan moito ben os vosos discursos, porque son propostas e son tal, pero ás veces, se non partimos dun diagnóstico de quais son os problemas reais, non temos moita posibilidade de poderlo resolver. Eu me pregunto, por exemplo, un estudante que pasa 4 anos en Santiago, cando sae de Santiago xa graduado, que experiencia tivo de Santiago? Da cidade de Santiago. El pasou por la facultade, pasou por outro tipo de experiencias. Santiago convírtese algunhas veces no lugar onde se forman, pero non un asiente de formación que colabora coa universidade e que levan de aquí pois toda unha experiencia de vida en Santiago de onde estiveron vivendo. Hai unha universidade que, se entrades en internet, podedes consultar, é a Universidade Autónoma da Cidade de México, que a súa relación coa cidade foi completa, pero na formulación dos currícula, na formulación dos horarios, dos traballos que facían os estudantes, hai como unha simbiosis moito máis forte. Bueno, ninguna plantexou como ides formar isto. Quero decir, en que vai quedar isto nos vosos equipos? Vai haber un vicerrector encargado da relación coa cidade, va a haber unha oficina que, porque se isto queda repartido entre todos os vicerreitores, ao final isto se convertirá en unha cousa de non. E despois tamén se falou moito pouco da relación da universidade co resto da comunidade educativa da cidade. Temos colexios, temos institutos. En algún momento houve unha forte relación das universidades cos institutos, por exemplo, cos departamentos universitarios, e iso enriqueceu tanto que despois non sei por que se foi perdendo en Santiago e foi desaparecendo esa relación cos institutos, de maneira tal que iso se potenciaría moito e a experiencia educativa dos estudantes, que comeza desde pequenos e vai avanzando por todo,
deberían ter moito máis contacto coa universidade, a universidade cos profesores de secundaria, non sei, iso tamén non apareceu moito nos vosos escritos. Nada, grazas. Nos deron 10 minutos, será complicado meter todo. Pero sí me aledo que apuntes estas dúas cuestións. Eu cando comentaba que tomábamos a axenda urbana, non, pois para tratar de centrar as nosas propostas e que foran en certo modo aliñadas cos obxectivos da cidade, nos claro que fixéramos unha diagnose previa, pero eu creo que esa diagnose previa pois é un pouco que motiva que hoxe estemos aquí. Non creo que non temos neste momento as canles de comunicación, de participación, de colaboración axeitadas entre universidade e cidade. Entón, eu creo que aí sí que temos que formalizar máis de algún xeito estes mecanismos que nos permitan, pois, xa non só de xeito institucional, pois, co Concello, senón tamén coas organizacións do terceiro sector, coas organizacións, asociacións sociais. Porque creo que sí que é importante, e isto planteaba o comezo, e ademais, eu creo que a los preámbulo sí que insiste tamén nesta idea de que as universidades precisamos explotar esta proxección social e tamén convencer a sociedade de que o que facemos é un ben común. Eu aí comentabas tamén que pasa con alguén que estuda en Santiago. Moitas veces falamos na universidade da fidelización das nosas persoas egresadas. Nos temos mecanismos como alumni que creo que temos que potenciar, pero o mellor nesa labor de fidelización tamén debería estar incluída a cidade, porque entendo que tamén a cidade lle importa que a xente que está aquí, que pasa 4 ou 6 anos aquí, pois que tamén sexan embaixadores de Compostela. Con respecto á relación coa comunidade educativa, non sei como era fai uns anos, pero que sí podo dicir que temos accións quizáis separadas, segregadas, hai iniciativas interesantes e eu me gustaría sinalar unha, que é dunha enxeñeira ou científica en cada cole, que é unha iniciativa que se leva a cabo en colaboración co Concello para a promoción, para a visibilización das referentes femininas en ciencia, que creo que é moi interesante. E si nos consta a todas, e creo que a maioría tamén temos participado neste tipo de iniciativas de visita aos colexios, aos institutos, pero creo que falta certamente unha maior organización, digamos, e sobre todo con esa idea de que aquí ten que haber unha ganancia común para as dúas partes. Para nós hai, e seguro que para o sistema educativo, poder dicir que os rapaces e rapazas que se forman nas etapas iniciais en Santiago que o fan nunha cidade universitaria tamén é importante. Moito máis breve, entón. Se non Manolo vai se enfadar con nós. Ben, empezando por isto último, que creo que era a parte máis relevante. Estou completamente de acordo en que temos que incrementar, fortalecer esa relación con todas as institucións de ensino. Falabas do bacharelato, pero non en exclusiva. Creo que temos que empezar fortalecendo xa a relación dende moito antes, dende os estudos de primaria, bacharelato, e temos tamén que establecer e avanzar moito na relación ca formación profesional. O noso programa, e poderedes velo, ten unha acción específica, un plan específico, un programa específico relacionado con este ámbito, de establecer esas sinerxías, esa relación con todas as institucións educativas de todos os niveis. Non o limitaría, pensando sobre todo no bacharelato, porque é o que temos máis preto antes de entrada a unha universidade, pero creo que debemos traballar para fidelizar a ese estudantado potencial que pode chegar á nosa universidade de moito antes. Entón, haberá ese programa. E, no outro sentido, os que saen, os egresados, creo que aí tamén temos que facer moito, faise moito dende alumni USC, pero evidentemente tamén temos moito traballo por diante para de novo fidelizar, porque de novo falábase de que son embaixadores. Todos os egresados da nosa universidade son os mellores embaixadores que temos. Temos un programa, por exemplo, de embaixadores digitais do estudantado estranxeiro que chega ás nosas facultades e escolas, e son eles os mellores embaixadores
captar novos estudantes, pero non temos un programa parecido a iso para o estudantado propio, non? Entón, poderíamos avanzar nesa liña. Ben, sí, moi poquinho. Titulares. Na nosa equipa de goberno, Mercedes Novo, que é a persona que vai levar os temas de divulgación científica, o rótulo de divulgación científica e sociedade. E ela é creadora dun programa, ou participa con outras compañeiras do campus de Lugo, un programa que se chama Ciencia a Feira, que van polas feiras facendo divulgación científica e fai tamén o de Xuvenciencia con xente nova. Entón, eu creo que simboliza a importancia que lle damos isto nós. Hai exemplos na universidade desa relación cos centros educativos e ca contorna. Puxen antes o exemplo de filoloxía, eu creo que está facendo un traballo co tecido social do barrio, cos centros escolares, etc. Pero, bueno, está o reitor Viño, o programa Estelmat é un programa que, digamos, de transmisión do coñecemento e de aprendizaxe da matemática para a xente do ensino medio. Nos centros singulares estánse facendo programas de divulgación, de portas abertas con unha certa regularidade, entón podemos facelo mellor, pero estamos facendo moitas cousas que eu creo que están ben. Con respecto á experiencia dos estudantes, eu creo que cambiou moito, é certo, con respecto a cando nos estudiamos. Entre outras cousas, porque os títulos son de 4 anos e non de 5. E iso xa lle quita unha parte do enraizamento. E un deses 4 anos moitas veces están fora, xa son 3. Entón, eu creo que temos que facer que os estudiantes, efectivamente, se unan afectivamente ao USC en moi pouco tempo. E para iso, unha das cousas que temos que facer é ter espazos de encontro na universidade que lles permitan ter unha vida universitaria como se ten na maior parte das universidades estranxeiras ás que vamos e das que sentimos como referentes. É dicir, que ten que haber espazos de lecer, que a chamada Conchi non pode ser unha praza que non é praza, con 2 papeleras, que ten que haber espazos, teñen que ser campus amables, vas a calquera campus do mundo e hai espazos axardinados, pérgolas con mesas debaixo onde ves a estudantes reunidos. Entón, eso tamén fai comunidade e eu creo que eso é un elemento dos que temos que cuidar. Vale, pois eu enganche xa aquí xustamente co que estaba Alba. Nos tamén temos no programa eses espazos onde eles poden convivir e onde podan comer, incluso moitas veces agora que xa pechamos moitos centros de cafetería, que podan levar as súas cousas e convivir con eles mesmos, non? Incluso a casa do estudantado, xa enganchando con esa parte. Sorprendíame un pouco o teu comentario respecto a que a universidade non estaba agora traballando cos institutos, porque precisamente ata hoxe mesmo foi unha responsable do programa Ponte, onde incrementamos o número de visitas aos centros. Fixemos máis de 37.000 kilómetros somente nas achegas que cada un das persoas que están nas diferentes titulacións vai, o que se chamamos as salas temáticas, dar unha charla. Eu penso que a moitos de vos que aínda sodes profesores nestes momentos, moitas veces chega un rapaz ou rapaza e di a que a mí miñéchesme falar de aquelo, entón motivoume, non? Entón, eso sí que me despistou, por suposto, tamén como decía Rosa, iniciativas como Concello, que xa levamos traballando con elas máis de 15 anos, de forma continuada, incluso no ano da COVID, no que vamos aos colexios pequenos. Eu levo dende o ano 2005 coordinando un grupo de investigación, de un grupo de rapaces que van divulgando ciencia educativos, porque estou máis que comprometida e penso que a nosa obriga a devolver a sociedade. E devolver a sociedade empeza. Iniciamos un proxecto que era unha das primeiras redes de excelencia do 6º programa marco europeo, no que fomos os embajadores para toda España e Portugal de facer isto. Penso firmemente, a máis motiva moito, reportes a eles mesmos, estudantes de grao, de máster e de doutoramento, este tema. Supón un beneficio para todos e organizamos moitas feiras cada vez máis para chegar á universidade. Entón, por eso me sorprendía un pouco, porque de verdad que eso é algo que activamente se estaba facendo neste momento. Xa digo, que sei no de primeira manga, que sei os números exactos, porque me cargaba eu ata hoxe mesmo, non? E despois o que decías respecto a que a cidade, os estudantes pasan por aquí, pero a cidade non cala neles, bueno, seguramente tamén os tempos son curtos, pero sí que penso que cala neles. O que temos que fomentar é que cale máis para que despois teñan ese arraigo para volver aquí e que non veñan a estudar e marchen a súas sitios, non? Vaya. No, rapidísimo. Eu creo, bueno, polas vosas achegas, eu creo que en xeral falachedes máis de oferta que demanda respecto á cidade e ao concello.
creo que falachedes máis do que podemos aportar. A pregunta é, credes que a cidade de Santiago trata suficientemente ben a súa universidade? Que medidas podemos pedir para sentirnos mellor tratados? Eu, dende logo, o que comentaba tanto Alba como despois Rosa, hai máis de, non sei, 30 anos que a todos os reitores lle digo, non ves que non hai ningún sinal da universidade na cidade, isto significa que a cidade non lle importamos para nada. Eu creo que deberías incluir no vosso programa demandas tamén, non só ofertas. En xeral, hai algunha demanda que pedichedes, pero en xeral, a maior parte de vos falachedes de ofertas, que me parece estupendo. Pero, como comentaba María José, isto ten que ser algo de toma e daca. E voto en falta, espero que nas vosas candidaturas, nas vosas programas electorais, sí que este recollido demandas á cidade que creo, honestamente, que non está respondendo ao reto que con a universidade. Moi breve, sí, efectivamente. Eu insistín dende o principio das miñas intervencións nesa bidireccionalidade. Temos que ofrecer, pero tamén temos que demandar. E, efectivamente, hai moita marxe para a mellora nas relacións que temos entre a Universidade e o Concello. Teremos que facelo posible. Esa é a situación. Pois, eu non é só que teñamos que facer o posible, senón que ten que suceder. É dicir, que estuveron, digamos, gobernos que nos precederon e o convenio, simplemente o convenio urbanístico que temos, digamos, de uso de espazos co Concello, non se sabe moi ben se sigue vixente ou se non, pero en todo caso non funciona. Eu vin caer un árbore en riba dun coche dando clases. Entón, eso significa que o labor de mantemento de viais e de xardinería non se está facendo, pero agora está ali. Entón, eu creo que hai que tomar medidas a curto prazo para que o campus sexa camiñable, vivible e este en bo estado de mantemento. Para min esa é unha demanda urxente, pero non é só o Concello. O Consorcio da Cidade de Santiago está participado polo Ministerio, digamos, polo Goberno do Estado, pola Xunta e polo Concello. Eu creo que é hora de que poñan o foco na universidade. Sí, parcialmente. Está unha parte da Facultade de Historia, pero eu creo que efectivamente está unha parte do que supón o investimento na Facultade de Historia, pero foi aplazado demasiado tempo o mantemento do patrimonio histórico da universidade. Coincidirás conmigo que se rehabilitaron 100 igrexas parroquiais, non son 100, pero é moito patrimonio que hai que manter, pero desde logo unha cidade como Santiago que teña a Facultade de Historia no estado que está a día de hoxe, aínda que se este empezando a poñer as pedras, a Facultade de Medicina, etc., creo que esperamos demasiado tempo. E eu eso sí que creo que é algo que decía antes, non só o Concello, a Xunta de Galicia no plan de financiamento ten que poñer diñeiro para rehabilitar o noso patrimonio histórico. Bueno. Juan, vouche dar resposta rápida e breve. Non estamos moi ben tratados, o foi falla ir andando á facultade, verdad, as nosas que están ao fondo do campus. Sobre que facíamos oferta, o que nos ofertamos, pero non demandábamos, eu xa vou pasar a ler o que tiña así xa non improviso, dixen, a Universidade pode ter percepción errada de que non necesita apoio da cidade, e continuei, ten que transmitir o que aporta e ten que demandar o que pode precisar dela. Vale, pois intento ser moi breve, claro que temos que demandar, Juan, pero eu creo que temos que facelo convencendo a nosa outra parte de que o que demandamos non é só para a universidade, senón que tamén é para a cidade. Simplemente agradecer unha vez máis as 4 candidatas a súa disponibilidade rápida, o seu contraste de pareceres que foi feito con moito respecto con moitas garantías neste intre, e solamente que desearles moita sorte no futuro, de emplazar a candidata que gane para que o ano que ven veña aquí e nos conte
ya de primeira mano a situación que ha tenido con o propio Concello. En eso quedamos. Moitas grazas a todos.